Que pasou? Doime moito, Fran. Vai ao médico. Estiven examinando a zona da nada e teño todo hinchado. Sen detalles, Eva, sen detalles. Fran, teño a punta da pirola como a un balón de rugby. Por favor. Teño medo, Fran. É o meu órgano favorito. Está sen estrear. Do trinque. Vale, Sebas, levaches un golpe no carallo. Vai ao médico e que cho mire. Non podo. É que hai un problema engadido. Un problemiña secreto. Ese vou ao médico a se saber. Que problema? Que o meu cabaleiro ten problemas co casco. O qué? Que a miña pistola non desenfunda. Que o meu torpedo non... Sebas. Promete non rir, Fran. Prometido. Teño fimose. Prometiches non rir, eh? Vamos que, ademais de estar novo do trinque, estás sen desembalar. Bo, isto é moi delicado. Parece mentira, Sebas. Tens que ir a un deses, a eses, o especialista do carallo. Urólogo. A un deses, vai, que te operen. Non, dame medo. Queres ser médica, dache medo unha operación tan sinxela. Fran, primeiro, cortanche o prepucio. E danlle voltas como a unha persiana. E despois cosenche a pirola, cunha agulla, e un fío, unha vez, e outra, e outra, e outra, e outra máis, e outra. Non quero saber. Ai, que fago, Fran? Tío, pensa que os mellores momentos da tua vida dependen do teu carallo. Posiblemente. Hai no que coidar. Iso é certo, sí. Pois imagina que se te infecta. E que che cae a cachos. Opérome. Grazas, Fran. Foi unha boa idea falar contigo sobre a miña pirola. Sí, que foi, sí. Vou pedir hora para mañá. Coidas ti do can? Sebas, non é un can, é un chintófano. E apaga oi. Non se pode apagar. Hai no que te he perdido varios días para comprobar como aprende, como se adapta ao contorno. Pois parece que se adapta ben, non? Pero en fin, se hai que cuidalo, pois coidas, eh? Grazas, Fran. Oi, Sebas, canto cobra un coidador de cans? Fran! Bo, digamos que 10 euros. Digamos que 15 euros. Bo, vale, aproveitado.